Hola, buenas tardes. Son Consuelo Adaorta de San Saturniño. Vouvos enseñar as ervas aromáticas que teño. Hoxe fai moito vento e de paso probo si isto é efectivo co vento. Mira, aquí está o romeo. O romero. En galego dice romeo, en castelán dice romero. Está grandísimo. Aquí teño unha lila. A lila é aromática, pero non se come, me parece. Esa é unha flor de lila. Aquí está a salvia. Xa está toda en flor. É unha mata grandísima. Porque esta planta longa vez e despois xa volva a nacer e volva a nacer está no mesmo sitio. Eu non a quito porque me encanta. Ten unha flor lila moi bonita e mezclo yo outras flores polo medio. Entón teño o florero xa feito no xardín. Aquí está o tomillo. Teño unha maceta, está en plena flor tamén. E teño varias plantas. Aquí hai unha. Aquí hai outra. E aquí hai outra, porque van nacendo. Eu deixo as quedar ao pé dos geranios, donde salen. Porque me encanta ter as plantas estas por aquí. Aquí teño a melisa. Teño outro trozo dese, como se chamaba, tomillo, aí. E aquí está a melisa. E aquí teño outra plantinha de melisa. E ora vou á lavanda. Non lavanda está borracha, eh? Aquí está, a lavanda. Estuve na que podar, era grandísima, pero rompeu-me o vento. Entón, estuve na que quitar a que estaba rota e quedoume esa pequena planta. Tiño amarrada aí nun pau para que non me caia. Este é o anís, ou o eneldo, ou o fiuncho. Teño aquí e sempre o quero ter aí porque lle colle a semilla, cando ten a semilla. Porque é moi boa en infusión, cando tes unha mala digestión ou algo, faise unha infusión e axuda moi ben no estómago a digerir a comida. Agora, enseñovos a Reina Luisa, é este árbol. Este ano non podei, non me acordei, agora é un pouco tarde e vou no deixar. Se está empezando a botar as folliñas. Pero é tarde pa quitarlle tanto as ramas. Aí tedes a Reina Luisa. E aí teño as pitas, as araucanas e máis unha asturiana. Vedes que as araucanas non teñen rabo, son as que poñen os ovos azules. Aquí teño as aloe veras, que non é unha erva aromática, pero teñolles moito cariño porque son moi boas para cando tes unha torcedura nun pé ou mazas un dedo, son fantásticas. Teño aquí unhas poucas e teño máis adiante outras poucas. En esta maceta tuven o jengibre. E ora naceu un pesegueiro. E deixei o tubérculo do jengibre a ver se volve a brotar solo, no collín, a ver que é o que sale ahora dai. Estar está sano, un día mirei e non estaba sano. E ora aquí ao peiño mesmo teño a menta. Aí teño menta. Tamén me boto fora cada vez e collo para facer o que me faga falta. E aquí teño o perexel, teño máis sitios que o cando teñen a semilla, collo esa semilla e tiro por todos os lados para que salga por donde queira. Hola, hoxe toca recoller sementes. Vou empezar polo cebollino ou cebolinho, non sei en galego como se di. Este é así que está seco e así. Cando ten a flor, vedes que é moi bonito, vale para un florero tamén. Pero aquí, dentro está cheño de sementes, que están moi boas, a mí despois gustaba moito os cebolinhos e na salada. Dá un sabor especial. Entón, teño aquí para recoller a semente esa. Esta é a ruda. Entón, ainda non está moi seca, pero isto, castaño xa vale. Entón, tamén o vou recoller. Isto é ourego. A verdade que estuve mirando se tiña semente e non lle vi. Este é perixel e este é apio. Vedes que é moi parecido, pero non é o mesmo, nin vale para a mesma cousa. Unha vez mandei yo ao meu ami buscar un pouco perixel para botar yo un biste e trouxe unha margarita, porque de ramas entende pouco.
Este é a semente do perixil. Entón, agora vámoslo tamén recoller para sementalo no mes de maio, que diz que sementando no mes de maio hai perixil todo o ano. E este é a albahaca. Tamén, un ainda está verde, outra está seca, pero a seca xa vale para recoller a semente. E despois, hai máis sementes por aí, aí temos as, para coller os cherries amarillos, que é un tomate moi rico, e tamén lle vamos recoller a semente. É que neste tempo toca recoller, e despois na primavera sementar. E tamén. E por hoxe vamos a acabar, porque toca outro día, outro vídeo.